Este ano, desde o Club de Remo Cabo da Cruz, volvemos sacar a traiñeira na tradicional procesión marítima da Virxe do Carme. Case 2 décadas desde a última vez que se fixo. Comezamos facendo un corredor cos remos en altos para recibir á Virxe mentres a embarcaban no barco. A partir de aí, embarcamos rápido e acompañamos a procesión por mar, pasando por Escarabote, a Ribeiriña, ata chegar de volta ata a punta de Cabo da Cruz, onde se realizou a ofrenda á Virxe. Este é o momento máis crítico da xornada pola chea de barcos e de pedras que nos rodean, pero o noso patrón, obviamente, fixo un traballazo. Despois tocou facer o que mellor se nos dá, enfiar rápido pa terra e marchar. Non por falta de fe, senón porque entre tantos barcos facendo ondas rompes un do corpo. Xa de volta, volvemos facer o corredor de remos para despedir á Virxe e para a casa. Foi toda unha experiencia recuperar esta tradición, que aínda que complexa en execución, merece a pena preservar. E nada, ata aquí chegamos, cheo virado, camaradas, ata ano que ven.